Do cine ímonos agora a unha sala de arte onde a palabra se expande por cadros e por esculturas. Na Galería Apóstrofe podemos entrar ata finais do mes deste mes en Vermello Gritos Tebras, de Rebeca Lar. Mirade. Esta é a última exposición de Rebeca Lar. Hai uns meses presentábanos Xuro con Xuro per Xuro, o que xiraba un pouco alrededor das bruxas desde perspectivas moi distintas. Rebeca Lar, benvida, boas tardes. Boas tardes. E conto isto, porque eu non sei se Vermello Gritos Tebras forma parte dese proceso do anterior traballo ou non ten nada que ver. Bueno, diría que algo sí, ¿no? Sí, sí, algo ten que ver porque a temática vense na mesma, aínda que agora pois avanza un pouco no que é a estrategia, non? A estrategia da hora bueno, o proceso a hora de facer as obras. Nesta exposición o que podedes ver pois é máis o texto tratado de diversas maneiras, non? Hai esculturas nas que bordo directamente textos, hai obras pictóricas nas que xogo con composicións abstractas e recollo directamente de outros libros que non son escritos por min, fragmentos, versos, bueno, varía un pouco respecto da outra. Que é máis importante, o resultado ou o proceso? Porque ti o proceso daslle moita importancia. Bueno, no meu caso, eu penso que ten case a mesma importancia, non? Eu estou a investigar sobre a bruxa e o que fago no obradoiro un pouco serve para seguir investigando noutras facetas, non? A tese que estou a realizar é como máis obxectiva e as obras serven para posicionarme, non? É como unha declaración de intencións, o que eu fago nas pezas xa forma parte da miña subxectividade. Entón, o proceso é importante, sí, porque me serve a min para coñecer novos recunchos, digamos, semánticos da bruxa, pero o resultado pois tamén ten a súa importancia, claro. Sempre hai perspectivas nos traballos que fas distintas. Non sei se encontradas, pero si distintas, e sempre está tamén a perspectiva de xénero. Sí, a perspectiva de xénero é importantísima no meu traballo. Hai perspectivas distintas porque a bruxa é unha, en la que pode parecer contrario, é unha figura moi contradictoria. Ten como moitas maneiras de acceder a ela, ten moitos significados, implica un montón de cousas, e acceder a ela implica tratala de diferentes puntos de vista, non? Para comprendela na súa totalidade. Como chegaste ás bruxas? Porque chama moito a atención, dixésme que tamén foi por un proceso de investigación, sí. Pero aí chegas e aí te quedaches e sigues dándolle voltas a... Sí, precisamente sigo dándolle voltas porque é demasiado grande, non? Acadar todo o que implica leva tempo, leva moito tempo e moitos procesos. Non sei como cheguei a elas, non sei en que momento xurdiron, pero sei que no momento no que cheguei, pois interesaron un montón para contar o meu parecer, non? A palabra tamén como concepto artístico, comentábalo antes, palabras que parten da poesía, das definicións, que escribes? Que pos aí, que hai tantas palabras? Bueno, é complicado tamén porque non todas as pezas teñen a mesma orixe, non? Hai pezas nas que me baso en textos de outras persoas. Por exemplo, hai unhas esculturas así en forma de pico, que seguro que xa saíron, nas que utilizo un texto escrito por inquisidores, o Maleus Maleficarum, no que trataban un pouco de a misoxinia, trataban un pouco como é unha bruxa, como detectala, como castigala e demais. E o que eu fago, tanto nas esculturas como noutras pezas nas que se superpón o texto, é, pois, a base de repetir esas palabras misóxinas, esas palabras perversas ao final, que se vayan borrando. O que eu escribo, que sí que hai pezas nas que eu escribo directamente os meus poemas, os meus textos, pois o que fago é intentar darlle a volta, non? Darlle a volta a esos significados perversos e facer un pouco poñer en valor a figura da bruxa e darlle unha perspectiva de xénero que ti comentabas antes. Hai moitos textos tachados, como con capas.
Sí, o das capas é o que dicía antes, basicamente o que fago é neses textos que son negativos totalmente contra as mulleres bruxas, o que fago é que a base de repetilos e de pôr unha capa sobre outra, pois tachalos e eliminar a mensaxe negativa. Os materiales e as técnicas tamén, desde o papel ata as teas. Sí, un pouco vou adaptando a técnica e o material ao que quero dicir, non? No caso das esculturas, empreguei tea porque, bueno, quería recuperar un pouco esa forma de facer das primeiras artistas que querían poñer en valor o traballo das mulleres nos anos 70, nos 80 e todavía agora, e darlle unha volta tamén a esa práctica habitual, non? Da costura e do tecido, que está como moi asociada ao facer das mulleres, e trataban de empoderalas precisamente xogando coa súa propia técnica. Bueno, eu trato de darlle outra volta, non? Coa temática da bruxa, pero ao final é o mesmo. O de bordar palabras é algo que che gusta especialmente? Sí, xa te comentaba antes que é algo que me non sei, que cando o fago, pois sinto que é o que realmente me gusta facer, non? Que estou tranquila facendo e que ao final o paso ben, digamos. E as pezas que están nas paredes, porque tamén son distintas, estábamos vendo por aí cadros un pouco máis pequenos, bueno, que o texto é un pouco protagonista, pero hai outros como son como veladuras, como ralladuras, que son? Cales dices, as escuras? Sí. As escuras tamén son letras, hai que velas moi de cerca, pero tamén son símbolos, son letras, números. Bueno, o que facía era recoller, neses dos casos, que son dúas pezas grandes, o que fago é coller dos grabados de Goya, dos caprichos, que tamén trata o tema das bruxas, dende múltiples perspectivas tamén, bueno. O que fago é collelo directamente e abrilo cun programa informático, cun bloc de notas. Os símbolos que saen, o que fago é facer composicións con eles e, bueno, de alguma maneira é unha homenaxe, non? Que curioso, eso que fixemos todos alguna vez, de aplicar de ese código e decir, oi, me quedo aquí, todo eso convertíchelo en outra cousa. A palabra, a poesía, digo, porque a poesía é importante para ti, tamén te expresas é unha das túas linguaxes. De feito, mandáchenos tamén un poemario en PDF, porque ainda non se publicou, pero é un poemario xa premiado pola Deputación de Pontevedra, que se chama Antracita en los pómulos. Chámame moita atención que este en castelán, dixéchesme ti, nunca máis volvín a escribir en castelán. Nunca máis. Sí, é o primeiro e o único que escriben en castelán, agora sempre en galego. Nada, a verdade é que o tema da poesía foi un pouco casual, digamos, foi a primeira vez na que eu dixen, veña, voume atrever e vou escribir e presentalo, e ensinalo ao mundo, vamos. Eu sempre escribira, de feito, claro, nas pezas hai poesía, hai fragmentos meus, pero nunca nun certame, nunca directamente nun libro, digamos. Entón, non sei por que foi en castelán, pero así foi. Encantan os versos que escribes que din, he visto mujeres arboladas, nos llaman árbolas. As mulleres habitan todo ese poemario, non? É un pouco vincular esa idea da muller bruxa como algo próximo ao natural, non? A natureza máis formosa neste caso. Estás contenta porque nesa exposición que tes aberta na Sala Apóstrofe está tendo moitas visitas, e diciste, máis algúns van a propósito a verme. Eso encantoume, claro, que van a ir. Sí, é certo. Rebeca, un placer. Cando queiras, aquí estamos, e, bueno, dispostos a explorar polas túas linguaxes. O placer é meu. Gracias a ti.